encontro celebrado entre o Foro Peinador e a Real Academia Galega serviu para restaurar o diálogo entre a economía e a identidade no escenario natural de Mondariz Balneario, coa memoria viva de Enrique Peinador Lines, que tantas veces convocou a personalidades e colectivos relevantes da cultura galega para artellar o pensamento da innovación e da galeguidade en Galicia. O presidente da Real Academia Galega, don Xesús Alonso Montero, enmarcou esta xuntanza entre empresarios e académicos coa evocación do acto de ingreso na Real Academia Galega no ano 1924 de don Ramón Cabanillas e don Antonio Reis Soto, coa filosofía de galeguismo empresarial que inspirou no seu tempo a don Enrique Peinador Lines. Que o encontro que había que facer aquí tiña que ser un encontro, primeiro, que tivese algún tipo de relación co espírito de Enrique Peinador, e segundo, que tivera non algún tipo de relación, sino unha relación intensa co que son os obxectivos ou as actividades fundamentais da Academia. E a Academia débese, naturalmente, a polifacética cultura de Galicia, pero esencialmente débese ao idioma, á lingua galega. E acordamos, supoño que non estivemos desacertados nin desaxeitados, facer un encontro no que algúns dos membros da nosa Academia dialogasen con empresarios que nos consta que están especialmente preocupados por realizar a totalidade das súas actividades ou parte delas en idioma galego. Desde o momento en que pensamos que este debería ser a cuestión temática do noso encontro, estaba cantado que tiñamos que poñernos en contacto cunha institución que hai moito tempo traballa neste eido. E a institución, como están sospeitando todos vostedes, é o Foro Enrique Peinador. O Foro Enrique Peinador, que ten como presidente neste momento a don Xosé González Martínez, e aquí están outros representantes desa fundación, como son o fiscal don Carlos Varela e o secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez. E temos que agradecer a moitas persoas e a algunhas institucións o que de momento é xa un éxito do encontro, porque o feito de que esteamos puntualmente tantas persoas aquí nun día que é bastante problemático xa empeza a ser un éxito que pode ser agoiro do éxito que vai ter o encontro, o diálogo durante esta tarde sobre o tema que acabo de mencionar. Así que foi o Foro Enrique Peinador e fundamentalmente o dinamismo de Xosé González Martínez, quen se puxo en contacto con vostedes, refírome agora ás señoras empresarias e aos señores empresarios. E dito isto, o tema que a Academia suxire, de momento non hai outra indicación, é que se fale hoxe da lingua galega. A lingua galega, como non ignoran vostedes, é unha lingua que ten tido grandes momentos de esplendor, ten pasado por momentos de gran adversidade. Hoxe, nunha situación democrática como a que temos, naturalmente, hai adversidades que eran notorias hai 40 ou 45 anos e que hoxe non existen. Pero as sociedades son complexas e realmente os idiomas, aínda en momentos políticos favorables para o desenvolvemento dos idiomas, non sempre encontran o cauce e os criterios e os módulos para que un idioma teña o esplendor nunha determinada parcela da vida social ou da vida cultural ou da vida económica ou da vida política. Sempre que se fala do idioma galego, das conquistas do idioma galego e tamén dos problemas que o idioma galego ten, casi sempre pensamos o idioma galego e a literatura, o idioma galego e a cultura, o idioma galego e a historia, o idioma galego e as ciencias humanísticas. Pero resulta que iso é unha parte da vida, é unha parte da existencia. Ademais das ciencias humanísticas, hai as ciencias que non son denominadas ciencias humanísticas, e
na sociedade, ademais de escritores, de poetas, de dramaturgos, de periodistas, de facultades de filoloxía ou de facultades de antropoloxía, pois hai outras parcelas da existencia. O mundo da empresa. En principio parece que o mundo da empresa, visto así desde unha óptica tradicional, un pouco literaria, parece que é o mundo da prosa, é o mundo árido, é o mundo que non está atento á chamada do espírito. Resulta que non é así. E, desde logo, hoxe estamos vivindo un capítulo de que o mundo da empresa está bastante lonxe desa aridez ou dese prosaísmo que moitas veces se lle atribúe á empresa. Vostedes están aquí porque están dispostos a falar, están dispostos a opinar sobre algunhas das cuestións que suscita o feito, ás veces tan sinxelo, de etiquetar unha botella en idioma galego. O feito xa non tan sinxelo de querer exportar dentro ou fora de Galicia un determinado produto que sai etiquetado no noso idioma. Iso, sabemos, plantea problemas e ás veces os empresarios non sempre encontraron a solución axeitada porque é moi difícil, non encontraron os asesores debidos. De feito, na historia da Academia, polas noticias que eu teño, a Academia nunca fixera cos empresarios un encontro destas características. Nalgúnha medida este é o primeiro, pero non ha de ser o último, nin moito menos. De feito, este é máis ben un prólogo, un limiar a encontros que temos que ter. Don José Antonio Lorenzo, vicepresidente da Fundación Mondariz Balneario e alcalde do Concello, rememorou os momentos vividos para a recuperación do importantísimo patrimonio histórico herdado de Enrique Peinador Lines. Hoxe, para min, é unha felicidade que fai anos eso estaba en ruínas e Peinador agochado, que hoxe se fale de Peinador aquí, que volva a Academia de novo, que xa estuvo naquele tempo, nesta vila con ese pasado tan fermoso, con un presente, creo que importante, e un mellor futuro. Todo isto, evidentemente, se debe ao esforzo de moitísima xente de Galicia, de todas as ideoloxías, da cultura, da empresa, que nos botaron a man porque solos era imposible facer todo isto. Pero dada a maxia que ten Mondariz Balneario, fomos capaces de conseguirlo, e repito, con ese esforzo. E hai aquí o foro Enrique Peinador, e aquí unha serie de persoas, que está Pepiño, Carlos Varela, García Mañá, Ferro, Manolo, esta xente que nos axudou moitísimo naquele tempo e que entre o capital, a xente da cultura, foron capaces de botar a man a un pobo que estaba nas cinzas, que era imposible que isto se recuperara, e xa temos aquí o exemplo de que os edificios de Palacios e General de la Fuente estén de novo arriba e que somos o buque insignia do termalismo de Galicia e de España. Por tanto, como alcalde, eu sempre digo que para ser feliz hai que vivir en Mondariz, pero eu estou moito máis feliz porque, de verdade, con esta magnífica xente que está aquí, coa nosa Academia Galega, que estén de novo en isto, pois eu creo que xa non teño palabras. Non son hasta brillante hoxe porque estou emocionado, pero moitas gracias, porque eu penso que Peinador, Galicia e este pobo o merecen. Gracias. O presidente do Foro Peinador, don Xosé González Martínez, recordou que Mondariz Balneario xa fora noutrora lugar de encontro onde naceron grandes ideas e se forxaron movementos decisivos para a lingua e economía de Galicia. Agradeceu a presenza dos moitos empresarios que apoian o labor do Foro Peinador, que xa son auténticos militantes da lingua galega, e fixo propostas novidosas á Real Academia Galega para a celebración do Día das Letras Galegas. De todos é sabido que a lingua galega comprende novos espazos de uso. Ámbitos que durante décadas foron arredados por activa ou por pasiva do discurso da galeguización. Os que levamos moitos anos empeñados en tender pontes con sectores extramuros da oficialidade cultural, somos conscientes de que ou nos arriscamos no intento ou Galicia perderá unha vez máis a oportunidade de ser galeguizada. O Foro Peinador, que se constituíu neste mesmo salón, aquí, hai 10 anos, quiso ser desde o comezo
audaz e innovador. Innovador nas propostas integradoras e audaz nas accións que vimos desenvolvendo. E con todas as cautelas posibles para non cairmos no triunfalismo, consideramos que esta etapa asentou un modelo de didáctica regaliguizadora con logros que ata entón parecíannos imposibles. Pero a constancia e a imaginación de todos foron a dose necesaria para que con realismo poidéramos levar a cabo proxectos que hai 20 anos parecían imposibles. Durante este tempo celebramos no Pazo del Estove unha media de 6 encontros anuais aos que acudiron aproximadamente 150 empresarios de todos os sectores da economía do país. Convocámolos, coñecémonos e debatimos as posibilidades de incorporar en a lingua galega os seus negocios. Uns, abertamente, rexeitaron as nosas propostas porque aínda non estaban as condicións subxectivas o suficientemente maduras para que asumiran o feito de que este país ten unha lingua e que a lingua pode ser útil para a actividade empresarial. Pero, dende logo, nunca van poder dicir que desde o galeguismo non se lles convocou para falar con cordialidade e pragmatismo, para restaurar ese diálogo entre a empresa e a identidade. Nós sempre lle decimos a todos que se hai algo que non volveremos a repetir cando pregoamos as excelencias da lingua é o que decía certo poeta que noutro tempo valeu, que é invocar a lingua galega como lingua proletaria do meu povo. Oxe, ten que ser unha lingua de todos os sectores. Con isto, gráficamente, lle decimos aos empresarios onde nos situamos filosóficamente. Non debemos esquecer, e iso vai o decir aquí o conferenciante, o profesor Barreiro, que no galeguismo tamén militaron empresarios e investigadores. E vela aí están Antonio Fernández, Álvaro Gil, Xesús Canaval na diáspora, o propio Valentín Paz Andrade, a quen a Academia lle dedicou o Día das Letras Galegas, facendo fincapé únicamente na faceta literaria e non na empresarial, que o noso entender foi perder unha oportunidade. E tamén o recentemente falecido e querido e admirado Isa Díaz Pardo, un empresario atípico, renacentista, se cadra, pero empresario. E quero ir rematando porque hai outras intervencións que serán de utilidade para que este encontro entre a Academia e o Foro, auspiciado pola Fundación Mondariz Balneario, a que queremos agradecer esta oportunidade que nos deron. E remato con estas propostas que xa, dunha maneira explícita, lle queremos propoñer a Academia, porque senón este sería, pola nosa banda, pola parte do Foro, unha intervención retórica. Queríamos ir máis alá. Primeiro, que o ano 2015 sexa dedicado ao Día das Letras Galegas ou ben a Enrique Peinador Lines ou a Isidro Parga Pondal, ambos os dous académicos, ademais, un correspondente e outro de número, por teren ambos os dous méritos abondos para poderen pregoar o discurso da identidade en ámbitos tan preocupantes para a lingua galega como son os empresariais. Dicimos ano e non día porque poderíamos aglutinar as universidades, consellerías de industria, traballo, mar e agricultura para convocarmos un gran acto de galeguidade empresarial, porque deberíamos mobilizar a todas as centrais sindicais para galeguizar as relacións laborais e colateralmente a xurisdición laboral. Porque poderíamos, ademais, incidir nos grupos punteiros na investigación no eido das ciencias e das tecnoloxías en Galicia tan desgaleguizadas. Porque, pensando en sermos orixinais, poderíamos celebrar moitos actos das letras galegas, e este é un dato que apunto, dentro das grandes empresas do país. Sería un ano excepcional porque sacaríamos o Día das Letras Galegas dos escenarios que veñen sendo tradicionais.
O fiscal superior de Galicia, don Carlos Varela García, fixo fincapé nos dereitos lingüísticos dos consumidores e da normativa que os regula e da importancia da dinamización lingüística no ámbito económico. Por que é importante esta dinamización lingüística? Bueno, pois hai moitas razóns sobradamente coñecidas por todos os que están aquí e eu simplemente vou nas enunciar. Pois, en primeiro lugar, porque o mundo socioeconómico con carácter xeral ou o mundo da empresa con carácter máis particular, pois é un espacio imprescindible para a normalización lingüística no uso do galego. Isto xa foi algo recoñecido por os vellos galeguistas que sempre intentaron, e un exemplo foi Peinador, a quen rendimos hoxe tamén homenaxe aquí neste lugar, pois é unha persoa que sempre intentaron que o galego tuvera presencia neste mundo, neste ámbito empresarial. Tamén é importante porque por a amplitude de relacións que engloba. Estamos falando de relacións laborais, falamos de relacións mercantís e comerciais e falamos tamén da comunicación publicitaria. Por lo tanto, un vasto campo de intervención en cal sería moi interesante que o galego pudera ter presencia porque isto pois repercutiría lóxicamente na súa difusión. En terceiro lugar, porque o comercio é importante tamén para a revitalización lingüística porque estende, digamos, todo o seu ámbito de influencia á totalidade da poboación. Todos nun momento determinado somos mercadores, todos somos consumidores e usuarios, como se di agora nas leis modernas, e, polo tanto, se penetra de maneira transversalmente a toda a población a través do exercicio empresarial e a través do exercicio das actividades mercantís. Tamén o dixo o presidente, é importante tamén a dinamización lingüística no mundo da empresa porque implica a superación desa visión tradicional, porque hasta moi pouco semellaba que o futuro da lingua galega se xugaba estritamente nuns campos determinados. Falábase do campo do ensino, na produción cultural ou na propia administración. Pois ben, o galego tamén xoga un importante partido, unha importante partida no ámbito das relacións socioeconómicas e no ámbito da empresa. Bueno, tamén é importante, e esta é a segunda parte na que me vou a deter brevemente, ter un marco regulatorio aceitado para que, bueno, pois a través dese marco regulatorio se dé seguridade na utilización do galego a quen queira facer uso do mesmo. Ahora ben, é importante ese marco regulatorio a día de hoxe o temos. Farei un brevísimo percorrido por el. Pero quero dicir que non podemos estar nunca á espera de ter un marco regulatorio ideal, porque pode suceder que nun momento determinado teñamos unha lei ou un número importante de leis nas que se recoñece a lingua galega en toda a súa plenitude e, sin embargo, non teñamos clientelas para aplicar ese marco regulatorio. Por tanto, moitas veces é mellor se os marcos regulatorios, inda que non sean boas, pero se teñen clientelas, pois estaremos esperando a oportunidade, como dixo tamén o presidente, que os gobernos se suceden a uns a outros, as situacións políticas tamén se suceden e, polo tanto, as normas, as normativas máis abertas, máis pechadas ou máis proclives ou menos proclives, pois tamén se suceden cos cambios de goberno. Pero o que é importante é marco regulatorio, un bo marco regulatorio é importante, pero o que é importante é ter clientes para aplicarlle, a quen aplicarlle ese marco regulatorio. Bueno, e entrando xa na segunda parte, pois ese marco regulatorio está definido en primeiro lugar por a Lei de Normalización Lingüística do ano 83. Xa saben que incluso hai un debate dicindo a Lei de Normalización Lingüística ou se está superada ou se debía ser obxecto de modificacións. Din algúns, din outros. Non, a Lei de Normalización Lingüística aínda non foi superada, aínda hai moitos plantexamentos da Lei de Normalización Lingüística que aínda non están cubertos. Por lo tanto, non é necesario modificar a Lei de Normalización Lingüística. Este é un debate que está aí. Pero, en todo caso, eu invoco aquí a Lei de Normalización Lingüística do ano 83 porque xa daquela contiña un claro mandato dirixido tanto ao goberno galego como ás corporacións locais nas que lle decía que dentro do seu ámbito de competencias fomentarán a normalización do uso e o uso do galego, decía, nas actividades mercantís, publicitarias, culturais, asociativas, deportivas e outras. Fíxense, polo tanto, que aquí a intención do legislador era colocar nun primeiro lugar, e así o fai no seu relatorio, as actividades mercantís e publicitarias, incluso respecto das culturais con unha relación preeminente respecto das demais, as culturais, asociativas e deportivas e outras.
O académico don Xosé Ramón Barreiro Fernández disertou sobre a figura de don Enrique Peinador Lines e a importancia do turismo termal en Galicia no primeiro terzo do século XX, no que se atopaban dous dos mellores balnearios da Europa daqueles tempos. Se estos puideran abrir os ollos á altura de comenzos do século XX, atoparíanse repentinamente con dous balnearios extraordinarios. Estoume referindo ao balneario da Toxa e ao balneario de Mondariz. O primeiro, gracias á aportación á dirección do Marqués de Riestra, que aí xogou cos seus cartos, e o segundo, gracias á coraxe e á visión dos Peinador. Ata tal punto foron capaces de crear dous modelos de balneario que naquel momento podían codearse cos máis importantes do mundo, incluído Vichy, porque era o primeiro dunha cadena gloriosa de grandes balnearios, pero superior a Marimbad, a Monte Catini, etc. Aquí, neste balneario, foron capaces de crear inmensos salóns, exquisitos móveis, introducir todo tipo de novidades, porque aquí non só chegou a luz, non só chegou a auga corrente, que todos son cousas deste momento. Aquí instaláronse os avances máis espectaculares, o teléfono, por suposto, xa como en anterioridade o telégrafo. Aquí recibíanse, naturalmente, con retraso, os mellores xornais de Portugal, de España e de Francia. E, sobre todo, aquí ofertábaselle ao cliente pois tantas posibilidades que eles disfrutaban, gozaban. Había profesores de baile, había profesores de gimnasia, enseñábase o tiro con pistola e co escopeta, dábanse grandes paseos, celebrábanse obras de teatro, moitas veces coa participación dos propios clientes. Por conseguinte, ofrecíase ou dábaselle unha oferta tan extraordinaria que ninguén dubidaba, e así o fixeron constar nas súas memorias, que estaban ante o hotel balneario máis importante do mundo. Esta magna obra, este inmenso balneario que aínda hoxe nos asombra, hoxe que estamos habituados a tantas cousas grandiosas e que poucas cousas nos asombran, aínda hoxe. Cando Peinador funda este balneario, o sitúa no corazón dunha comarca que certamente non estaba moi desenvolvida. Pero dou a orden de que todos os produtos que se consumiran aquí, todos procederan da horta que rodeaba a este balneario. E os legumes, as patacas, o leite, a carne, todo procedía desta comarca. Exceptuando, naturalmente, incluídas as troitas, pero exceptuando o peixe e o marisco que viñan de Vigo. Nos pode ter todo. Os máis de 300 traballadores que diariamente traballaban neste recinto eran da comarca. A través deles entraba, a través das peixeiras, a través das vendedoras, entraba o galego. Un galego que non estaba reducido ás cocheiras e ás cociñas, porque a través da temporada de Mondariz, Cabarillas escribía fermosos versos en galego e así apareceron como outros artigos aparecidos en a temporada de Mondariz. E na imprenta que Peinador funda aquí, en Mondariz, publicanse obras dunha factura belísima, como son 2 ou 3 obras de Cabarillas. E aquí se imprimiron varias noveliñas da colección Lar,
todas, por suposto, en galego. Isto significou, pois, un capítulo fundamental para a evolución desta sociedade. Pero Peinador tuvo sumo cuidado en darlle saídas culturais a toda esta xente que vivía aquí. El funda unha escola de música gratuita para todos os mozos da comarca. El crea unha banda de música que estaba constituída por casi todos os que traballaban aquí neste balneario. Chamábase Chanda Gándara. El creou unha banda tamén de gaiteiros. Creou un coro agarimos da terra. Creou unha rondalla, evidentemente para cantarlle de noite nos días de primavera as damas que estaban aquí. Isto é o que foi soñando Peinador e o foi levando a cabo. E cando xa avanzamos no tempo, funda o Premio Mondariz, primeiro premio que acada Peñanovo, xustamente con un traballo que se ia a dedicar á investigación socioeconómica de Galicia. E fixo ou protexeu tamén aos artistas. Non podemos esquecer na Academia Galega que gracias a esta protección aqueles grandes murales pintados por Castelao, que son propiedade hoxe da Real Academia Galega por cesión da Fundación Peinador, pois estos foron subvencionados e pagados por Peinador. E aquí traballou o fillo de Moría, Ovidio Moría, que fixo varias e distintas obras. E outros moitos pintores e artistas que foron promocionados por el. O académico don Víctor Fernández Freixanes, na súa intervención, valorou a necesidade de ampliar a base social para o galego e construir así unha sociedade máis galeguizada que avance a fortale un futuro para a lingua. Como chegar á sociedade galega, á base da sociedade galega, para que esa sociedade galega que realmente de abaixo a arriba produza a demanda, produza a necesidade de que este discurso que aquí defendemos e que os compañeiros e compañeiras do Foro Peinador, creo que eu acabo de escoitar a intervención do presidente con toda esa referencia de conquistas internas que se veñen facendo, e eu o único que podo é aplaudir e admirar ese traballo. O noso presidente presentoume como un home de empresa. Eu de maior quería ser escritor e acabei dirixindo empresas de comunicación, porque somos conscientes de que só dende un entramado empresarial, dende unha organización industrial do produto da cultura, capaz de emitir, producir, competir, comercializar, distribuir no mercado, e para esa Galicia mellor e máis próspera da que eu falaba antes, polo tanto máis culta e máis libre, só traballando nesa base da infraestructura poderemos soñar unha literatura mellor, unhas artes plásticas mellor, unha ciencia e unha tecnoloxía mellor, unha universidade mellor, porque construímos ese entramado civil de base a que se refería o noso fiscal na súa intervención. E moitos de nós, un día, lembro unha frase de Otero Pedrallo cando dicía, pois a nós nos tocou facer de todo, escribíamos libros, ensinábamos a ler os libros, creábamos sindicatos, participábamos en partidos políticos, creábamos escolas, fundábamos editoriais, botábamos discursos, íamos e viñamos, escribíamos en todas partes, e ao final a nosa vida foi unha especie de aparente dispersión, pero iso é construir a sociedade civil, traballar abaixo. Para que? Para que cando se formulen logo dende enriba as propostas políticas mesmo que avancen nesta dirección, poidamos ter unha semente que fructificou, que produciu os seus resultados e sobre a cal poder construir con firmeza
e botar os alicerces firmes do edificio común. Senón, isto pode ser algo que leve o vento e a primeira embestida ala vai como un castelo de area porque non ten cimentos. É botar os cimentos. O académico don Manuel González González, na súa disertación, reparou no feito da elaboración de grandes discursos teóricos e da pouca concreción dos mesmos na práctica e remachou na necesidade de que a academia se preocupe por outros asuntos que non sexan os meramente de léxico e gramática da lingua. Moitos pensan que a academia non ten máis función que de editar a norma para o uso correcto da lingua, pero non é así. Esta é unha visión parcial, é unha visión reducionista da nosa institución. A Real Academia Galega ten a responsabilidade de velar polos dereitos da lingua galega e a responsabilidade tamén de fomentar o seu uso. Por iso non pode ser de ningunha maneira allea a sorte que corra a lingua nun dos eixes vertebradores da nosa sociedade como é o entramado empresarial. A opción lingüística no ámbito profesional e empresarial ten, e xa se dixo aquí, unha fonda repercusión en cada un de nós no plano individual, porque todos, ou case todos, somos consumidores, somos clientes, somos usuarios de servizos e somos tamén traballadores, pero ten tamén unha enorme importancia para o imaginario colectivo que temos da nosa comunidade, para o seu funcionamento e tamén para a imaxe que dela queremos transmitir ao exterior. A normalización, polo tanto, do galego na empresa é fundamental para a pervivencia da nosa lingua. Nisto estamos prácticamente todos de acordo e vírono con total clarividencia os redactores do Plan Xeral de Normalización Lingüística ao que fixo xa referencia o fiscal xeral ou fiscal superior do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Eu convido-os a que, a parte do que xa nos leu o fiscal, que collan o libro e que lean o capítulo cuarto do sector cuarto dedicado á economía, onde se fai, eu creo que, unha análise obxectiva da situación actual do galego na empresa, unha descripción dos obxectivos que, ao ver dos redactores, é necesario acadar nun prazo non demasiado longo de tempo e tamén a proposta de medidas para acadar estes obxectivos. O representante do clúster don Naval e presidente da Clunaga, don Fernando Alcalde, foi o primeiro dos empresarios en tomar a palabra e resumir as actuacións en materia de política lingüística que pon en práctica a súa asociación. A Clunaga participou desde a constitución do foro no intento de galeguizar a empresa coa celebración de dous grandes actos, como comentou Pepe ao principio, inéditos na historia de Galicia e posiblemente no resto das comunidades autónomas con lingua propia, que foron celebrados nos asteleiros de Barreras nos meses de maio e outubro do 2008. Un pola adhesión de Barreras ao foro e o segundo pola adhesión da Clunaga ao foro. A Clunaga é a asociación que represento, é a asociación do clúster do Naval Galego, supoño que isto vostedes coñecen, tristemente por las últimas novas que temos, desgraciadamente pola crisis na que estamos a pasar. En a Clunaga estamos asociados todos os asteleiros galegos e a grande maioría de industria auxiliar que traballa non só para nós, senón que traballa tamén para empresas de fora. Esta industria auxiliar que fabrica bens de equipo ou que prestan os servicios que entran na nosa cadea de producción e montaxe e que son un orgullo e que foron un orgullo hasta a fecha hasta que chegou a gran crisis. Como presidente da Clunaga intentarei que o espírito do Foro Enrique Peinador e o que levamos feito hasta a data poda revivir despois da crisis que estamos a sufrir e que parece que empezamos afortunadamente a ver a luz ao final do túnel. Eso sería reiterar o compromiso que adquirimos na famosos
actos de 2008 e que procuramos a seguir continuamente. Desde logo, repetir o ter 1000 e pico persoas ao redor da presentación do compromiso de Barreras ou da Clunaga de adhesión ao Foro Enrique Peinador para o proceso de galeguizar Galicia, para nós foi unha honra e esperamos que poder ser dignos de levar isto adiante. Cal é a nosa aportación dentro do noso sector hacia a nosa lingua? Evidentemente, fai pouco falábamos alá fora de que nos hasta fai uns anos construíamos basicamente reparábamos barcos para os nosos veciños, para os nosos cidadáns galegos. Afortunadamente, hoxe en día a nosa actividade está centrada basicamente na exportación. Por tanto, nas nosas relacións comerciales, as linguas máis utilizadas son o castelán, por suposto, para todo o mercado tanto español como latinoamericano, e o inglés, efectivamente, para o resto do mundo. Pero temos unha gran sorte. O galego sírvenos de plataforma para entrar no mercado lusoparlante, un mercado que para nós agora mesmo é un mercado bastante interesante. E temos esa honra, e por iso cada vez que vamos alá, que vamos a calquer país lusoparlante, Brasil ou Mozambique ou o propio Portugal, o uso do galego ou do portiñol, como din eles, ábrenos moitas portas e facilítanos moitísimo esa cultura, esa identidade, esa lingua, facilítanos moitísimo o achegamento a posibles pactos, a posibles contratos ou a posibles acordos. Despois, quizá, outros son os problemas para leválos a cabo, pero non, desde logo, a lingua. A lingua, todo o contrario, facilítanos moitísimo. Entón, cal é a nosa aportación diaria? Cal é o noso compromiso de aportación? O compromiso de aportación por parte da Asociación da Clunaga, por suposto, radica nas comunicacións a todos os nosos asociados. Son feitas completamente en galego. Afortunadamente, cada vez máis é máis a reciprocidade de non só o que sale da asociación hacia os asociados, sino tamén as contestacións dos asociados e a relación dos asociados hacia a asociación. Pero despois, como empresas individuais que somos, tanto hosteleiros como industria auxiliar, e fora das relacións comerciais que falaba anteriormente, temos moitísimos ámbitos en donde utilizar a nosa lingua e estar orgullosos de utilizarla. Tanto as comunicacións cos nosos traballadores, nóminas, relacións laborais de todo tipo, avisos, son feitos en galego, pero non só porque adquiríramos un compromiso porque sí, sino porque os nosos traballadores son maioritariamente galegos, é a súa lingua materna. Por tanto, sería unha tontería non aproveitar o feito de que temos os traballadores que falan a nosa lingua, e o lógico sería que pudiéramos interrelacionarnos na nosa lingua. É por iso que adquirimos ese compromiso tamén a nivel empresarial, non só a nivel de asociación, e non só os Hosteleiros Barreras, sino tamén os demais hosteleiros e os demais industrias que participamos nesta asociación. Tamén utilizamos a nosa lingua na relación, evidentemente, con todos os organismos públicos e privados radicados na nosa Galicia. Iso é algo lóxico que supoño que non só que faremos todos porque os escritos así se veñen, sino porque temos a voluntade dos que non veñen en galego, si facelos e traducilos en galego e enviálos en galego. Non sempre recibimos as contestacións en galego, pero intentámoslo, sobre todo moitos de nós que sí estamos realmente comprometidos con isto. E, desde logo, intentamos utilizar a nosa lingua en moitísimos máis foros na medida do posible. É de agradecer o achegamento da Real Academia a nós como empresarios e particularmente ao noso sector, porque é un sector, como digo, bastante complicado para poñer en marcha este compromiso no que queremos embarcarnos. Bueno, pouco máis que considero importantísimo que a lingua galega este presente cada vez máis aló dos ámbitos literarios e educativos, por suposto, chegando ás empresas para que a normalización sexa eficaz e sexa decisiva. Sumámonos tamén a proposta que fixo o noso presidente
PP en canto á solicitude de que no ano 2015 o Día das Letras Galegas este dedicado ou ben ao Enrique Peinador ou ben a Isidro Parga Pondal, gran empresario científico. E, sobre todo, decir que esa oportunidade serviría para que as letras galegas tiveran outros escenarios fora do puramente literario, que serían inéditos para procurar tanto no empresariado como nos traballadores auditorios de excepción, auditorios diferentes ao que estamos habituados. A IRGADE, Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, estivo representada por don Xosé Carballido Presas, que expuso claramente os obxectivos que se pretenden dende a mesma para un consumo responsable e solidario cos produtos etiquetados en galego. Eu represento aquí, modestamente, os empresarios de produtos agroalimentarios. Os homes e as mulleres que producimos alimentos somos herdeiros dunha historia, dunha cultura, dunha tradición, que significa para nós un grande privilexio pola riqueza que herdamos dos devanceiros, pero tamén significa para nós unha gran responsabilidade por esa herdanza que debemos deixarlle aos nosos descendentes. Ao longo de milenios, hubo no sector de produción de alimentos épocas florecentes e tamén hubo constantemente crises cíclicas. Pero, gracias á teimosía de centos de familias, podemos asegurar que o século XX rematou no bo camiño. Creamos alimentos de calidade, produtos que acadan a excelencia, marcas de viños que revolucionaron os mercados do Estado e penetraron nos máis exquisitos mercados internacionais. Pero xa, en pleno século XXI, xunto coa cualidade e a personalidade dos nosos produtos agroalimentarios, fixemos aparecer outro elemento singular. Un elemento que aposta en valor de identidade como valor, como elemento diferenciador que pode dar ese valor engadido en un mercado que cada vez é máis culto e cada vez é máis selecto. A utilización do galego na etiquetaxe do leite, do queixo, do viño, do mel, do pan, dos ovos, das carnes, da cervexa, do vermú, das nosas producións en xeral, arrincou timidamente en contadas empresas familiares e incluso en pequenas sociedades e hoxe xa forma parte do patrimonio inmaterial do noso legado. O que debería ser normal parece que empeza, por fin, a ser normal. A incorporación da lingua galega na publicidade e na etiquetaxe é unha estrategia comunicativa que debe marcar esa diferencia nos mercados. E, ademais, non esquecemos que a presencia da agricultura e das transformacións artesanais e a industria agroalimentaria é fundamental para esas comarcas nas que se desenvolve e que, ademais, é unha actividade que normalmente está vinculada á terra e que sirve ou debe servir para a pervivencia dese núcleo social e que asegure ese relevo xeracional no medio rural. Temos que buscar a excelencia. Hoxe xa non é suficiente falar da calidade e, polo tanto, a calidade tecnolóxica damos por feito que xa temos, pero tamén a teñen en outros lugares do mundo. Polo tanto, para manter a competitividade debemos utilizar outros valores diferenciales, exclusivos, que ademais sexan inimitables e que ademais sexan inexpropiables. E aí temos a lingua. Compre a colaboración de todos, nomeadamente aquelas persoas que dunha ou de outra maneira participan nas distintas partes do proceso de produción, de elaboración, de promoción, de comercialización, pero claro, tamén do consumo. Nós, como produtores, temos a vontade de encardinar a economía do sector nunha estrategia que teña como destinatarios os consumidores galegos, pero tamén de outras latitudes. Por iso, debemos estimular esta complicidade do consumidor galego na nosa produción. Pero tamén vamos a procurar que no mercado internacional ir de mans de estrategias que fomentan e protexen as identidades culturales porque lle dan e significan garantía de orixe, de calidade e de singularidade. Nós temos historia, temos sabiduría, temos inteligencia e non podemos desaproveitar todo o que levamos andado. Por eso, en Galicia, con o obxecto de garantir a transmisión dese patrimonio, constituíse no seu día a Irmandade Galega de Adegueiros e Agroalimentarios co compromiso de que pervivan neste tempo estes valores.
Pero, precisamente, para buscar esa complicidade, elaboramos no seu momento a Carta de Consumo Responsable e Solidario que fomos dando a coñecer nestes últimos anos e que queremos seguir nos anos que veñen implicando a distintos sectores da sociedade. Don Xosé Turnes Paredes, director xeral de Progando, expuso con nítida claridade a necesidade de identificar a empresa cos valores culturais do país. Pois eu creo que o problema do galego na empresa é un problema moi profundo. Creo que a empresa galega ten eivas estruturais con respecto ao idioma. Creo que se queremos, podemos darnos por satisfeitos polos pequenos acontecementos que houve ao longo da historia do galego coa empresa, coas cousas que estamos facendo moi loables. Eu creo que o traballo que estamos facendo tanto en Enrique Peinador como na Academia, como toda a xente que está traballando polo galego, pois é claro que é importante, non? Pero, a pesar de todo, se somos realistas, eu comparto o que decía don Manuel González, que cada vez estamos nun país máis invadido. E eu levo toda a vida na empresa, como directivo e como empresario, peleando polo idioma, porque estou convencido que é un atributo positivo. Pero é o entorno onde se move a empresa galega, que creo que é o que me corresponde a mí aquí destacar, é complexo, é difícil. E eu creo que hoxe a empresa galega, primeiro, como tal empresa, non acaba de ver os atributos que lle dá os ter os pés na terra, o ser de algún sitio, neste mundo globalizado é positivo, pero en cambio a empresa galega pois non ten conciencia, non lle interesa máis copiar o que ven de fora, parece que é máis interesante pois o que fan as empresas de outros sitios, non? Ese é un problema de desarraigo, de desclase de país. E a verdade que os que levamos toda a vida traballando na empresa e nesta liña, pois ás veces sentímonos subindo por unha corda engrasada, non? Porque aquí o problema supera a empresa. Por unha parte, o mundo no que estamos é terriblemente amplio e universal. Eu, para informatizar a miña empresa, se quero, claro que podo ter informatizada en galego, pero teño un costo engadido. Ou lo pago eu como patriota, ou eu estou fora do mercado. Cos meus competidores non podo, teño que asumir un costo. Ou hai unha estrategia de país, ou facemos país, ou eu soliño, además os meus colegas do Foro Enrique Peinador non somos capaces. Entonces teremos que facer país. Entonces, iso por unha parte. Podo facer, o problema son os costos. Porque eu se teño hoxe un problema que así pasa, é real o que estou dicindo, na miña empresa, nun dos meus establecementos hai un problema informático, pois acabase resolvendo na Coruña, en Madrid ou en Estados Unidos. E eu podo facer un galego, pero teño un costo amplio engadido, non? Pero despois teño outro que creo que ainda é peor, que é a resistencia do personal. Podemos dicir, hai que facer unha política de integración, e nós facemos, temos unha política, creo que temos un bon clima laboral. Pero hoxe a xente, os traballadores, cando chegan á empresa, levan a cultura que levan e a comodidade que levan. É cómodo traballar en castelán ou traballar en galego. Se eu limito única e exclusivamente xente que domina o galego, eu podo estar sacrificando un valor dos meus traballadores importante. Porque os traballadores non é porque eles sean malos e queiran vender o país, é que é o país no que vivimos. Entón eles chegan ali e digo que escribo unha carta en galego e teño que corrixir eu. Eu non estudiei galego, entón teño que buscar un que me corrixa a carta. É un problema, é un auténtico problema. O problema da empresa, que eu comparto e creo que se están facendo pequenos avances, é moito máis que a problemática da propia empresa. Ou facemos país e o empresario empeza a ver que temos un valor para o produto, porque eu estou convencido de que, desde logo, calqueira que pida un queixo de denominación de orixe en galego en calquera parte do mundo ou un viño, desde logo, pareceme que vai ser máis interesante que estea en galego a que estea en castelán, senón que o poña en inglés ou no idioma do sitio. Bueno, outro día pasounos un caso con algunos dos presentes que estábamos comendo nun sitio e puxéronos na Coruña un vino etiquetado en inglés. Galego, un viño galego etiquetado en inglés. Claro, este é o país que temos con todo o respeto. Envasaron para Inglaterra ou para Estados Unidos, sobroulle plátano no mercado, non? É moi complexo o problema, non?
Eu comparto, evidentemente, se eu non estaría aquí, os valores, e na nosa empresa intentamos, temos a comunicación en galego, pero é complexo. Para mí, desde logo, pasando á parte positiva que as ten, creo que hoxe, dentro do punto de vista meramente mercantilista, meramente do marketing, creo que a empresa galega, interésalle grande ou pequena, mercado propio ou mercado exterior, interésalle identificarse co idioma e co país. Creo que meramente dun tema comercial, ou parte dos sentimentos que cada un poda ter políticos polo país. Simplemente falo a nivel comercial. Porque hoxe, en calquera produto, como algún dos que me precedeu dixo, hai produtos moi bons. A calidade, hoxe, o que é a calidade físico-química e biolóxica, casi que xa non... Ten todo, non? Hoxe son outros valores do produto, e o galego ten esas calidades para lle dar ao produto, non? A adega Martín Codas estivo representada polo seu presidente, don Xosé Martínez Chantada, que fixo referencia aos procesos de inculturización dos traballadores procedentes de outras culturas. Nos empleamos unha rapaza hai aproximadamente un ano, que era de Salamanca, non falaba galego, díxoselle que na nosa empresa había que utilizar o galego, fixo os cursos de iniciación, perfeccionamento, aprobounos, e hoxe non é que o fale de todo, pero sí que o escribe, e lee, e utiliza o galego, e é encargada de marketing da empresa. E se ten que falalo, esforzase. Non lle vexo esa tanta dificultad. Se hai un pouco de boa voluntad, pois os empregados veñen ao galego facilmente. O señor Andión Cachafeiro, xerente da cooperativa Oxe, relatou a súa experiencia do uso do galego na empresa. Quería contar primeiro dúas anécdotas. Unha para que valoremos, para que vexades como o que todos sabemos que nos valoran a veces máis fora de aquí que aquí, non? Unha foi un acordo comercial cunha empresa que se chama Capravo, que son de base catalana. Resultou moi curioso porque cando me pediron o certificado da ISO 9000, me pedían en galego, non me pedían en castelán, nin me pedían en catalán, pedíanme en galego. Pasoume igual cando chegáramos a unha relación comercial con Eroski, que aquí en Galicia é Eroski Vegals, tamén querían o mismo certificado en galego. Si é certo que son de dúas nacionalidades históricas e son moi sensibles a ese tipo de cousas, pero para eles ese detalle que para nós a mellor non ten importancia ninguna é moi importante. Despois sobre a etiquetaxe, hai que atreverse e darlle pa diante, porque eu non entendo outra maneira que cando o produtor, o gandeiro noso, o socio que dá a leite, fala en galego, falou galego toda a vida, casi as vacas falan en galego. O recolledor do leite tamén fala en galego. O que traballa na empresa, casi todos falan en galego, pode haber algunha persona mellor que fale menos galego, pero tal, pois non tería lógica, dademe unha razón para etiquetar en castelán ou para non etiquetar en galego. É atreverse un pouco. Que si tes xente que a veces comercialmente che din, oye, mira, que toben algunha protesta de alguna xente, bueno, pero digo que foron máis as felicitacións que as protestas de por que etiquetades en galego. Na quenda de réplica interviu, entre outros, o académico don Enrique Monteagudo, que puxo acento na necesidade de que os medios de comunicación axuden a visibilizar as accións da galeguización empresarial. Sin restar valor a este tipo de encontros ou de iniciativas, se non se visibilizan, non conseguimos pasar do estadio casi de lingua clandestina que ten o galego aínda, e de iniciativas privadas ou semiclandestinas que aínda teñen estas, non porque estean prohibidas, que non están en absoluto, sino porque a sociedade non lle chegan, non se enteiran delas. En este sentido, tamén vendo un pouco o asunto desde outra parte, as empresas, hai un elemento moi importante, todos os que se puxeron na mesa os dereitos dos traballadores, como resolver certos problemas de funcionamento en galego, como levar eso ao mercado exterior, etc. Pero hai un elemento tamén moi interesante neste sentido, que é a comunicación publicitaria. É dicir, que é un elemento fundamental para que as empresas visibilicen o seu compromiso coa lingua, facendo que a súa comunicación publicitaria se transmita basicamente en galego. E eu creo que isto é máis efectivo que moitos esforzos que non deixen de ser moi valiosos. Pero a sociedade non se vai enteirar
de moitas cousas que se fan se esas cousas non se fan ver. E, desde logo, a comunicación publicitaria é un dos grandes escaparates que permite que a xente vexa que realmente as empresas están mollando pola lingua. Tamén o académico don Xesús Ferro Ruibal aludiu ás dificultades da linguaxe técnica para que esta teña un bo tratamento nas prácticas empresariais. Voulle ser sincero, para min é moito máis importante dirixir unha empresa, facela rendable que escribir unha novela, por grande que sexa a novela. Creo que para o país é casi unha epopeia. É dicir, eu considero que unha desas grandes empresas que algúns de vostedes dirixen ten detrás un esforzo intelectual comparable a calquera gran epopeia da historia literaria da humanidade. É dicir, vostedes son grandes. E unha proba de que son grandes é que falan pouco. Somos nós os que empezamos a falar e falamos e non paramos máis. Pero realmente os que fan, os que fabrican, son vostedes. Porque o importante, o que nos convoca aquí, é xustamente a realidade da lingua nas súas empresas. A nosa admiración poden ter por descontado que a teñen hai anos. Realmente romperon tabús inimaginables. E os que deron os primeiros pasos foron uns verdadeiros heróis. Eu creo que a Academia, como tal institución académica que se coida das cuestións técnicas da lingua, o que lle poden exixir á Academia, primeiramente, que lles dea un galego normativo que se aproxime moito ao que a xente fala. Eu creo que iso é o primeiro que lles temos que dar. Un galego que sea fácil, que sea transparente, que non teña palabras raras. Nós somos nós. Vostedes, porque aquí hai tamén un problema, podería haber un problema de matute. É dicir, que en vez de estar vendendo mel galego, pois estamos vendendo mel de la Alcarria. A segunda cousa que creo que nos teñen que pedir a todos é un consumo coherente. Efectivamente, nós, que tamén somos consumidores, pois, evidentemente, temos que ser un pouco de vanguarda niso de que primeiro consumo a todos os niveis un produto galego e, por suposto, un produto etiquetado en galego. A Academia, unha das cousas que está facendo, que ten que facer porque é a súa obriga, é unha cousa técnica, é elaborar unha terminoloxía técnica. O señor Turnes, me parece que era, non? Falaba do custo que ten poñer as cousas en galego. Pois eses son problemas que, no que é estrictamente lingüístico, son problemas que ten que resolver unha academia. Tenos que resolver de maneira gratuita. Neste momento estamos, por exemplo, traballando na terminoloxía do mundo xurídico, pero antes estivemos traballando na terminoloxía do mundo informático. Pois, ao mellor, teremos que poñernos a toda velocidade a traballar na terminoloxía de outro sector. Desde logo, o que me parece que teñen dereito a exixirnos unha maior proximidade técnica cando o necesiten, cando o queiran. Don Francisco Fernández Rey, académico, expuso algúns exemplos positivos de utilización da lingua galega en ámbitos comerciais. Cando un acude a certos centros comerciais, como é, por exemplo, o caso deste grupo que debe ser basicamente Ourensán, que aquí é, e hai unha ali en Santiago, frente ao Río, realmente dá gusto estar ali porque os produtos creo que son de calidade, pero é que absolutamente todo está en galego, absolutamente todo. Fora de que se lle escapa algunha mazá ao lado dunha manzana ou que os peixes, si están os nomes dos peixes, na peixería prácticamente en castelán. Pero dá gusto, e non somente por eso, senón porque, por exemplo, nestes meses pasados,
e fixeron unha campaña excelente non só dos produtos, sino do entroido, unha maneira distinta. Pasa que como son ourensáns, basicamente era o entroido de Ourensán, pero dá gusto ver como está eso. Dá gusto tamén, pois, desde hai anos ver esa etiquetaxe nas varias linguas de Eroski, ou ver hoxe como Eroski ten Galicia inteira chea de cartéis íntegramente en galego, só en galego, non bilingües, ou eses folletos íntegramente en galego. Vemos que os de fora do caso, isto do aquí que me parece impresionante. Pasa que hai moi pouquiños, pero sí que é de sacarlle o sombreiro total. Están facendo máis por mostrar o noso idioma. Os de fora, e o de Eroski é fundamental. Dona Carme Vaquero, do Foro Peinador, enfatizou na necesidade de trasladar a mensaxe da galeguización ao mundo empresarial con naturalidade. Ben, eu quería comentar ao fío do que decía Lito de Cooperativa Hoxe, que ás veces o tema da etiquetaxe, o tema de plantexar que os produtos etiqueten en galego é moito máis sinxelo do que parece. A cuestión é plantexalo, apoialo, motivar esas empresas para que se sintan parte de algo. Eu recordo, e quero expoñer aquí, cando empezamos a facer o traballo de galeguización do sector vitícola, no ano 2005 ou 2006, solamente había 10 ou 12 adegas que etiquetaban en galego, entre elas Martincodas, que aquí está presente, pero o resto da xente que fixemos un traballo de campo de pasar por todas as adegas que había en Galicia, as 400 e pico que había, e o curioso era que todo o mundo nos decía o mesmo, ninguén yo plantexara nunca. É dicir, todo o mundo se sorprendía polo noso plantexamento. En principio, era moi curioso, porque a xente, evidentemente, ese retrouso que temos os galegos, que decían, bueno, isto canto nos vai costar? Canto nos ides a cobrar? Cando lle decíamos que isto, que era un traballo gratuito, que nos o facíamos para incentivar o uso da lingua, para visibilizar a lingua galega na etiquetaxe nos nosos produtos, estaban, non daban crédito. A cuestión é que a día de hoxe, o sector vitícola, que é un sector, como decía Pepe antes, moi atomizado, é un sector moi apegado á terra, son 147 marcas as que están etiquetando na nosa lingua. Cando fixemos o traballo de produtos agroalimentarios, pasounos exactamente o mesmo. Eu recordo un caso moi concreto, que era Aceites Abril, que chamamos, casi mantivemos ao seu xerente nunha persecución total para conseguir que etiquetaran en galego. Ao final etiquetaron unha marca de aceite en galego. Hubo un problema, tiveron un problema. Unha gran empresa, unha gran superficie, vetou ese aceite por estar etiquetado en galego. Pechou o acto o secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, valorando moi positivamente o encontro celebrado e alentando as empresas a seguir no camiño da galeguización empresarial. Pero nada máis que dar unha pincelada sobre o momento que acabamos de vivir, porque creo que acabamos de ter un encontro histórico, voces máis autorizadas que a miña, xa o dixeron aquí antes, onde, por primeira vez, a Real Academia Galega, nun sitio emblemático como é o balneario de Mondariz, pois dá corpo á ilusión daqueles homes que hai moitos anos xa soñaron con que un día eu creo que pasase isto. A madureza dunha sociedade mídese case sempre pola capacidade de encontro e de reflexión conxunta que teñen varias partes da sociedade que en principio concebimos como antagónicas. Por un lado, unha Real Academia, onde están os homes e as mulleres de letras que aparentemente non viven para outra cousa máis que para facer gramáticas, dicionarios, escribir novelas, como antes dicía Xesús Ferro, e por outro lado, os homes e as mulleres da empresa, que tamén os concebimos tradicionalmente como persoas que só pensan en gañar diñeiro, en que a súa empresa sempre sexa máis grande, en que a súa empresa medre. E isto en boa parte ten que ser así, pero todos sabemos tamén que chegado un momento da madureza dunha sociedade, o bo é que eses dous mundos se atopen para progresar xuntos. Se ainda por riba o nexo de unión é o camiño a andar xuntos, é o camiño da lingua, unha lingua na que é certo que nos queda moito por facer, sobre todo no ámbito da empresa, é un dos ámbitos prioritarios neste momento para a acción de goberno do goberno galego. Case todos que estades aquí sabedes que esta é a mensaxe que intento transmitir sempre como representante da Xunta nestes actos, é que efectivamente
non temos un pasado esplendoroso neste sentido. O mundo da empresa, o ámbito socioeconómico, sempre foi un dos ámbitos onde o galego se sentiu ou estivo máis excluído. Pero, afortunadamente, tamén xa se dixo aquí, por xente que recorda, que sabe máis deste percorrido moito máis que a min, que hai pouco máis que unha dúcia de anos, este acto mesmo sería casi impensable, ou por menos sería impensable co número de empresarios e co número de académicos que hoxe nos xuntamos aquí. E, polo tanto, o que único que quero transmitirvos é o ánimo e a certeza de que estamos no bo camiño, de que se hoxe somos os que estamos nesta mesa, e outros moitos que quixeran estar, pero non poden estar presentes, estou seguro que moi pronto seremos moitísimos máis, porque o galego dá unha gran oportunidade para as empresas. Nun mundo cada vez máis globalizado, como antes se dicía aquí, o galego ofrece denominación de orixe, ofrece autenticidade, ofrece confianza nos produtos que ofertamos, ofrece contacto con algunha das economías máis emerxentes do mundo neste momento. Antes decía Vítor Freixanes, Brasil, Angola, Mozambique, grandes mercados abertos onde os galegos e as galegas, nós persoalmente, os nosos produtos non necesitamos prácticamente de gramática nin dicionario para entendernos, e así nos lo corroboran incluso grandes corporacións que teñen prioridade a hora de enviar galegos a traballar a eses sitios, porque saben que temos unha interconexión moi fácil. O galego, evidentemente, é unha lingua na que temos cabida todos, na que todos facemos moitísima falta, pero vos sodes unha parte fundamental. E a partir de sesións como esta, que o único que desexamos é que se repitan moitas veces máis e con moita máis frecuencia, sairán propostas, despexaránse dúbidas e traballaremos conxuntamente nun ámbito tan interesante como é a sabedoría que nos pode achegar a Real Academia Galega e a praxe diaria dos empresarios e das empresarias que vedes na nosa lingua un atractivo. Iniciativas como hoxe saiu aquí, sen ir máis longe, da instalación dun día da galeguidade empresarial, pareceme sumamente interesantes e podo vos dicir que é unha proposta que o Goberno está barallando xa neste momento, sempre da man co Foro Enrique Peinador, e creemos que xa neste ano que corre, no ano 2014, llevamos dar corpo e o imos facer posible. Galicia ten que ter un día da empresa e dos empresarios e das empresarias en galego, e ten que telo celebrado con toda a solemnidade e ao mesmo tempo con toda a utilidade do mundo. Son iniciativas que poden sair de lugares como este, pero cantas máis veces nos xuntemos, cantas máis veces conversemos e cantas máis veces esteamos xuntos para facer ese camiño, máis ancho faremos e a máis velocidade andaremos.